Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe é para min un prazer falarvos de historia con mayúsculas. Historia da literatura galega e moi especialmente no día de hoxe do noso ilustre Ramón Otero Pedrallo. Pero non son eu o que nos trae os ensinos sobre este xenio da lingua galega. Eu simplemente poñerei voz a un delicioso artigo do mestre da palabra, o compañeiro de nós a xente do redor, Alfonso Vázquez Monxardín, que regálanos no número 17 da nosa revista unha serie de datos biográficos dos grandes literatos, que nesta ocasión corresponde a Otero Pedrallo, do que vos lerei os 2 primeiros parágrafos, para que coa revista nas vosas mans gocedes ata o final desta substancial parte da nosa literatura. Arredor das xentes de nós, número 2. Otero Pedrallo. Ramón Otero Pedrallo, o fidalgo de Trasalba, non era totalmente fidalgo, nin totalmente de Trasalba, aínda que non andaba lonxe de ambas cousas. Mais empecemos polo principio. O neno Ramón Otero Pedrallo, nacido en 1888, levou, como moitos nenos do seu tempo e da clase alta, o nome dos avós. Chamouse Ramón polo pai da súa amadísima e amantísima nai, doña Eladia Pedrallo Ansoá. O avó, don Ramón Pedrallo Silva, fora persoaxe moi destacado da vida social do Ourense de mediados do fin do século XIX. Concelleiro dúcias de anos, alcalde, incluso presidente da Diputación, pero sobre todo avogado ilustrado con despacho aberto no espolón da Praza Maior de Ourense, xusto por riba do Café Mundial. Queridos amigos, continuade ca vosa revista nas mans e disfrutade deste delicioso artigo que Alfonso Vázquez Monxardín nos regala en esta data. Grazas a todos e grazas Alfonso Vázquez Monxardín.